veña que estás aquí a facer unha historia máis rara, Ivanciño, que faz co estropajo cunha pataca, limpando ben esa terra, porque hoxe imos cociñalas con codia. Moi bons días! Chegan unhas patacas, unha receita, que tal, ó? Ides flipar, mirade, aquí, por certo, que estamos vendo isto, o primeiro tip do día, antes de nada, que o chisme que empreguemos, que sexa só para a comida, non? Para as cenorias, para as patacas, non vayas a metelo cun xabón e caca de historia e despois metelo tamén aí. Hai que aclarar e tal, pero podes ter un que é baratiño para as verduras e para as cousas estas para limpar e outro para as outras historias. Veña que temos aquí receitón para dentro, para tomar, para regalar, para facer de todo, porque hoxe temos unha robaliza con codia de froitos secos e patatas Hasselback. Se non é Hasselback, que me perdone todo o mundo, pero non sei que a pronunciación tampouco sou tan bo. O que si sei é o que leva esta receita e o boa que vai a estar. Por aquí, a robaliza, a Bertiña, xa, a nosa peixeira fixo o que tiña que facer. Limpiña, xa veres como vai. Un pouco de allo negro. Imos facer un alioli hoxe que, vai meter medo. Mostaza. Temos allo do normal, non só negro. Temos ovo. Temos un chisco de limón. Temos perexil. Temos por aquí manteiga. Temos, por suposto, para esa codia, froitos secos. Un pouco de queixo e patacas ben limpas. Veña que teño que poñer un pouquichiño este forno a 200 graus e comezar ca receita porque a pataca mai la robaliza van chegar ao forno cando este todo ben posto. Primeiro a pataca, eso sí. Pero antes de nada, moi bons días, Lidia, que tal estás? Días, Iván. Como che vai todo? Vaime ben a vida. Vai che ben a vida. Segundo, con quen me compares, claro, hai vidas mellores. Bueno, me dá igual, as vidas mellores hai que saber. Para saber se unha vida é mellor ou non, hai moito que indagar aí, ou que? Porque eu podo che dicir que estou moi ledo, que todo me vai ben, e despois non é tal cual, Non, todo me vai ben. Levo ben todo o que me vai. Bueno, eso tamén me vale. Eso tamén... non, é moita mellor filosofía. Un día xa falamos desto. Hai que... O que veña, hai que capealo. Aquí a xente na casa fai o mesmo. Sí, non hai outra. Despois, moitas veces, se poso esta chevó para que sacar un sorriso, moito mellor non falar de cousas malas, chungas, raras. Pero, sobre todo, aquí o que falamos é de bon humor, é de nutrición e de cociña. Que deso, polo de agora, inde imos facendo. A ver se safamos outros tantos días. Veña, o primeiro e máis importante é falar un pouco do prato doxe, que, como vos dicía, é unha robaliza cunha codia de froitos secos. De feito, podería levar pan relado, pero non o vai levar neste caso, porque pois xa empeza a meter varias colleitas. E vai quedar crocante absolutamente igual. Moitas veces facemos as vieiras, por exemplo, cando estamos en festas así bonitas, tal, esa mítica vieira galega que lle botamos ese pan relado. Non está mal, pero se queremos empregar outra historia como eses froitos secos, valería perfectamente. Parece unha ideaza as vieiras con froitos secos. Sí, pero hai unha cousa, vou non dicir tal cual la penso. A vieira, se é unha boa vieira, de verdad, eu son de non botarlle prácticamente nada. E se lle botas pan relado, inda que lle botes un pouco, é menos saborido que os froitos secos, que apuntan un poquinho máis de sabor. Entonces aí, a veces tamén, esa loita non me gusta. Unha boa vieira, así con un poquinho de aceite, un pouco de allo, bueno, mete medo. Aquí o primeiro que imos facer é que hoxe non vamos a empregar moitísimo forno, vale? O sea, moitísimo lume, xa veredes por qué, porque vou picar un pouco os froitos secos para esa codia, pero pouco máis. Vamos a empregar pouco a cociña. Aproveitamos o forno para as patacas e máis para esa robaliza. Pero imos facer unhas patacas Hasselback. Pero que é eso das patacas Hasselback? Xa sabía eu que ibas a contarme algunha historia. Que será eso das patacas Hasselback? Claro, patacas Hasselback, como se a xente souber. Pois eu non teño nin idea tampouco. Sí, agora culín, pero fai moito tempo eu vou mirando gornicións para a ver que lle vou meter. Oxa este, pois aquí. Oxa aquelo. E moitas veces a pataca está ben, pero primeiro, non quero abusar de un puré de patacas que moitas veces presta que nin pintado para unha carneciña e tal, pero digo, como lle fago? E vou buscando. E estas parece ser que non sei a historia exacta da pataca e por qué como chegou, pero é unha pataca que é como unha pataca acordeón prácticamente. E vas ver a técnica. Moita xente mételle nas historias que lle vou facer, unhas liñas así ben bonitas, mételle unha torada de entreteto e queixo, vale? Unha receita que metería medo, pero hoxe que a nosa robaliza non pinta tanto. O primeiro que vou facer é coller un alliño, un pouco de perexil, se mo traes serías maravilloso, e vou facer un pequeno aceitiño, xa verás. Porque imos regar con un pouco de aceite e un pouco de manteiga. Non me des todo, porque vou empregar un pouquiño para este aceitiño e outro pouquiño para esa codia que vou facer. Porque a codia, cas ervas, creo que vai quedar bastante ben, vale? Entón, o que facemos é o seguinte, mirade, como temos isto por aquí, para que vexamos todo ben bonito, imos collendo xa o meu primeiro trebello
para que quede todo limpo, e vamos meter un alliño neste aceite, vale? Hoxe, ademais, temos allo negro, vale? Imos facer un alioli de allo negro. Allo negro que... Ora, ti sabes máis ou menos o que é, porque creo que tal... É unha historia rara. Collen un allo, alguén... Eu creo que isto saiu de que alguén se olvidou un allo un día. A maioría dos descubrimentos son casuais. Na despensa, e de repente, o que lle pasou, vou cortar este allo, foi que chegou ás 4, 5, 6 semanas, estaba así. Bueno, na despensa igual non, porque necesita moita temperatura. Entre 60 e 90 grados, máis ou menos, exactamente. E máis unha humidade. Pero da igual, imagínate unha despensa que está ao lado dun forno. Vale? Nunha panadería, e tiña un allo, para tal. Eu que sei, o sea, nunca sei, non sei a historia real, pero sí que é verdade que faise como unha fermentación controlada con este allo. Ahora miraremos un pouco o bonito que está, que todo negriño e tal, e ten uns sabores a regaliza, noces tal, moi guapos, vale. Mira, o que vamos facer, como temos allo tamén por aí, imos pingueirear tamén un chisco de allo por todas partes. Neste caso, sí, vou botar tamén o talo, non me preocupa en absoluto, vou montar o meu historio, vou facer un pequeno aceite para despois darlle as nosas patacas Hasselback. Hasselback, pero a miña maneira, Que falabas agora do allo negro, que tamén é máis suave a nivel digestivo, que hai moita xente que lle repite o allo, sabes? O allo branco. Claro. Pois o allo negro é moito máis suave a nivel digestivo, vai nos repetir menos. De feito, vou che dicir unha cousa, claro, o estar fermentado quitoulle toda esa alanina, toda esa historia que tal. Bueno, o sabor é totalmente diferente. Nós, cando fas imagínate, cando fas un aceitiño, cando fas un alioli, eu metolle dous, se che gusta moitísimo ese allo. Pero, se, por exemplo, aquí un pouco de aceite de oliva suave, vale? Se, por exemplo, lle metes un alioli con só allo negro, que eu vou facer unha conxunción medio do outro, pode meter 3, 4, que non pasa absolutamente nada porque non ten ese bravío. Importante, que eu xa fixen algunha vez hasta un risotto de allo negro, cun caldiño e tal. Un caldo e un par de allos negros quedan moi ben, É unha torrada do almorzo, por exemplo, allo negro, aguacate, aceite de oliva, me encanta. Por suposto, inmediatamente, por suposto, che vou dicir, mira, aquí... Que moitas veces dicimos, como facemos un aceite aromatizado rápido para tal? Así. Listo, mira, xa verás. E agora o que vas a flipar é con isto. Con que che vou montar agora, isto é unha auténtica maravilla. Xa verás. Isto para aquí, veña. Pero iso é para as patacas. Para as pataquiñas que vas flipar como vai. Eu teño por aquí un pinceliño de toda a vida e teño por aquí isto. Aquí ven un trebello porque aquí a xente é... A ver se teño por aí unha fonte tamén branca, esa fontiña. Maravilloso. Vale, patacas, como vou facer? A ver se me collen, si que me van coller. Collerán as 4. Collerán. Collen, veña, perfectamente, non hai problema ningún. Así metemos, eu creo que con 3 podría chegar. Mira, eu o que quero é que quede máis ou menos tal. Vou buscando a forma na que queden un pouco así, desta maneira. Senón, podemos cadrar un chisquiño tamén a nosa historia, non? Para que queden de pequeno caian, e que non caian, non? Imagínate, por exemplo, facer como un pouco esa camiña, vale? Eso así xa colle unha base perfecta. E o máis importante, nós, o que facemos é, mirade, aquí, pola base, metemos isto. Este pincho, así, vale? E agora collo un coitelo, mirad esta historia. Mira, pa cá. Un espeto normal. Para facer de tope, para non chegar ata baixo de todo. E vou despaciño, este espeto, por exemplo, é metálico. Eu meto medo nestas cousas. Bueno, hai que voler un pouco máis, non acabamos o programa facendo patacas. Pero mira isto que pode facelo calquera, Se non te pases cortando un pouco, finiñas, máis ou menos como queras, e agora o que che pasa é que tes unha pataquiña así, mira. Acordeonciño. Cando empece a encoirar no forno con esa tona e con ese todo, vai quedar como un acordeón así un pouco máis aberta maravillosamente. Así que rapidamente, por eso estaba eu collendo unas patacas ben bonitas, simplemente collemos isto para aquí, vou facer 3, eu creo que é máis que suficiente porque pataca, tal, despois hai moito máis que traballar. Mira, con 3, váleme ben. Perfecto, veña. Mira, falábamos do allo negro, que unha cousa curiosa é que é un allo fermentado sin empregar microorganismos, que normalmente engadimos microorganismos para facer a fermentación. Sei o que dis, con cos queixos, por exemplo, non? Faise a fermentación de 2 a 4 semanas en condicións de alta humedade e temperatura entre 60 e 90 graus. E tamén pasa, dicía que son máis digestivos, pero tamén están moito máis concentrados en antioxidantes. Teñen de 5 a 10 veces máis cantidad de antioxidantes que o allo branco, o allo negro.
Caramba, antioxidantes. Esos sabes para que valen? Porque eso a mí interesa moitas veces. Eu escoito, es que isto é importante, ti sabes. Pero eu escoito vitamina B12, sei máis ou menos. Pero antioxidantes, para que? Antioxidantes, como di a palabra, combaten a oxidación. Que é a oxidación? É o deterioro prematuro, digamos, das células da nosa maquinaria, para que nos entendamos, que non se deteriore todo antes de tempo. O sea, eso é a máquina do envellecemento. Exacto. Pero o envellecemento non só é físico-estético, falamos, claro, a nivel celular ou tal. Mira, se pasa unha pataca destas tampouco pasa nada, metémola aí e tira. Como, a ver. Os antioxidantes relacionados ca prevención de enfermidades neurodegenerativas do sistema nervioso, enfermedades cardiovasculares, cancro, claro, estamos falando non só de enrugas. Bueno, hombre, de enrugas, en plan, eu tomo moitísimo, xa se me ven, porque claro, eu parece que teño 15 anos, así de estética, 15 aniños, moito máis non me metes, Bueno, o máis importante, con ese aspecto, con esa historia, botamos isto para atrás e agora chega unha maravilla. Para min isto é importante. Collemos un chisco de sal, collemos ese pinceliño que tiñamos aí, o chisco de sal tal, e abrimos un pouquiño e botamos sal pola pataca, vale? Directamente, mirade que isto vai como abrindo, eso é, abrimos un pouco, simplemente sen medo, se fixemos ben, ten esas rebandiñas e vai caendo sal. Isto, dentro dun anaco, vamos a meterlo aquí ao forno, evidentemente agora, pero dentro dun anaco botaremos un poquinho máis desta salsa. E mira como fago. Aquí, así. Así, mira, isto, que xa empezo, cambia ten boa pinta. Que, sí ou non? E que empeza, e mira como ule isto, que simplemente era un allo, un pouco de perexil e pouca cousa máis. Temos isto, que podemos empregar para moita máis elaboracións. Un filetiño, un peixe ou tal, este aceite xa vale para calquera outra cousa. Isto vale probar. Vale? Isto vale probar, así me gusta. E agora, o máis importante tamén, que lle vou facer unha cousa, que para que a xente vexa, unha vai ir con manteiga, vale? Unha manteiguiña así por aquí, que xa se vai derretir, outra tamén, pero unha vou deixala así, sen manteiga, sen nada. Aquí, postiña, bonita, para que poidamos ver como vai. Unha seguramente queda un poquinho máis dorada ou tal, pero mirámolo tamén. Déxame levar ao forno isto que seguimos cociñando. Porque agora, máis ou menos, temos que pensar para que na casa que 40 minutiños ben os vai levar unha pataca hasta enteiriña con esa codia, 200 graus. Aí, bonita, sinxelas. Esa manteiga vai bañar tamén e vai como residualmente afundindo. Dentro de 20 minutos ou así, volvemos a esa pataca e damoslle outra avianada con este auténtico aceitiño. Veña, e agora nós imos co seguinte, importantísimo tamén. Estas robarizas ten que levar unha codia, vale? Esa codia imos a facer da seguinte maneira. Mira, teño por aquí unha picadora. Cólleme un pouco desos froitos secos. Poderíanse tostar, se queremos, vale? Hai veces que colles unha tixola, tostas un pouco neles, pero como van ir ao forno, hoxe non vou facer nada. Vou facer como unha remexida, vale? Temos pistachos, noces e améndoas. Neste caso, sí, porque os collín aí. Son os millores para isto? Non. Non, valería só améndoas. Anacardios. Sí, o anacardios, tal. Por perros, por suposto, En serio, nesto sí que me gusta que me o digas e que me interrumpas 50.000 veces, non. Unha codia é simplemente tostar isto, vai levar un pouco de aceite, vai levar un pouco desa mostaza, un pouco de reladura de limón. Entón, o que vamos a estar facendo é que vai a ben. Eu vou secar un chisquiño isto que está bastante poñado, estábamos limpando antes, e se peto aquí os froitos secos tamén se me pegan. Que os froitos secos son todos moi interesantes e densos en nutrientes, pero cada un destaca nun. Por exemplo, contame. As noces destacan en omega 3, que son os bons para reducir o colesterol. Por iso a xente que ten o colesterol alto, calquera froito seco é bo, pero as noces especialmente para iso. Noces omega 3, vou deixar un par delas porque se despois para decorar, vale. Noces omega 3, améndoas, veña. En calcio, sobre todo, son unha boa fonte de calcio. Maravilla. E os pistachos en potasio. Vale, calcio, potasio. Moitísimo potasio teñen os pistachos. Os plátanos, non? Os plátanos tamén. O Rafa Nadal, cando xogaba con un animal, comía un plátano e como corría pola pista, macho. Bueno, igual sen o plátano tamén corría, que igual teñen que ver máis cousas que o plátano. Sen un plátano non corres igual, digo cho eu. Mira, uns pistachiños tamén igual, por aí. Igual, a xente pensa así como un plátano, corro como Rafa Nadal, por eso especificaba, bueno, non é só o plátano. Tes que adestrar un pouco, todo o mundo sabe que hai que adestrar. O que está cu sacho na leira xa sabe que o cuarto día anda máis cansado que tal. Botas un plátano e outro rejo de patacas. Pa deante! Como que non? Eso a min encanta. Veña, deixamos esos por aquí. Imos facer esta codia importantísima. Hai que levar cousas con humor, E o plátano ten potasio, non? E tamén ten potasio o anacardio. O anacardio, vale? O pistacho. Vale. Vale. Moito máis que o plátano. Agora, unha fariña rápida correndo. Ten que miolar moitísimo. Non, vale, inda que queda un cachiño, ímolo comer, vai pa dentro. Entón, sí que é verdad, quero que o vexades aí, pero un segundiño, isto vai así, cortamos isto desta maneira, e imos facer o seguinte, mirad. Isto poñémolo por aquí. Se vemos ben,
como queda esa codia, que neste caso vai ser como unha camiña que imos facer a nosa lubina. Vou coller, por exemplo, un grande, para que o vexamos ben. Veña, un grandeciño, mirade. Isto por aquí, isto a min encántame. Metes. Hai algúns máis grandes, case como cun morteiro, vale? Que quedan así un máis grandes, un máis pequenos. Se temos uns froitos secos de calidade, que isto sí que é bastante importante, vaise pegar un pouquiño fondo. Isto non era a humidade que se quei ben, iso é a graxa, é os aceites esenciais deses froitos secos, que por eso tamén supoño que serán interesantes a nivel nutritivo, non? Sí, de feito seguimos titulando, faríamos unha crema, non? Como se chama? Non me sale o nome da crema, como se chama? A crema? Unha crema de pistache? Non, ten nome, a crema. Praliné! Praliné. Amigo, praliné. Só leva o froito seco, non leva nada máis. Hai moita xente que o praliné pode botar, por exemplo, azucre, vale? Entón fai un praliné azucrado. Hai unha técnica para facer praliné que a xente lle gusta moito, que ten moito umami, que é facer un caramelo, vale? Un caramelo normal e corrente, nese caramelo facemos unha especie de garrapiñada con noso froito seco, esa garrapiñada metémola nunha pulidora, nun robot decente, vale? Para que embarille todo eso e fai ese praliné. Esa crema ao final de todo, que tamén é así, pero ten ese nome un pouco como, non científico, pero sí de repostería ou de tal. Vale, nós temos xa esta fariña de froitos secos. Por suposto, aquí imos empregar un pouco de reladura de limón. Mirade como vai a cousa. Hoxe xa vos dixen pouco lume, pero moitísimo, moitísimo sabor. Porque ao final, eu a veces nas cociñas, e cando estás facendo cousas no forno, dis, claro, o forno é un atraso porque tarda moito máis. Pero non tens que estar pendente. A cocción é diferente. Claro, non tens que estar remexendo a tixola, ao final permíteche máis liberdade. Exactamente. Máis liberdade e a cocción é diferente. É como vouche explicar moi fácil, moi sinxelo. A ti que che gusta unha caricia así un pouquichiño así por un lado, ou gustache unha caricia así ben bonita por todas partes, que che dé unha boa aperta e tal? Pois o calor do forno é unha aperta, vale, abraza, e outro calor vai por arriba, por abaixo, é diferente. Entón, sí que ten cousas que hai que mirar. Vale, por aquí, un chisquiño, por exemplo, de mostaza. Imos darlle un pouco de sabor e de humidade tamén a esta historia. Simplemente así, vale? Simplemente así. Ese toque de mostaciña, a mí moito me gusta a mostaza. Eiche dicir que encántame e como puntea os sabores tamén moitísimo. Un chisco, por suposto, de aceitiño, vale? Para que molle tamén eso, para que faga esa costra que dixen antes. O pan relado aquí é, evidentemente, tal. Pero tamén imos poñer esta boa presiña, neste caso, de perexil. Isto quero guardalo. Sempre boa idea cociñar con froitos secos, porque ademais aumentamos o valor saciante, non? Esa fibra, esa graxa, vainos aportar, aparte de máis nutrientes concentrados na receita, máis saciedade. Vale, pois perfecto. Pois entonces, máis saciedade tamén quere dicir que pronto dicimos, venga, ata aquí chegou, e así tamén non nos pasamos, que isto ao final é un pouco o que nos pasa. O que últimamente estou mirando que a xente está escoitando moito os teus consellos e tal, e que vai xa metendo, incluindo, e eu dentro deles, o primeiro, que te teño aquí e podo empaparme desa sabiduría, vou metendo cousas e ten sentido moitas das historias cando eu dicía, eu a veces emprego alimentos sen pensar se son saciantes ou non, pero quedo cheo antes, eu digo, cara, oxe, claro, ten ese tipo de cousas que ao final son os componentes propios dos alimentos. Mirade, aquí, agora, simplemente imos facer isto, vale? Botar un pouquichiño de perexil aquí, limpamos un pouco os dedos, todo maravilloso. Mira que aquí queda pouca cousa agora que facer, pero sí que imos ter que esperar por as nosas patacas. Así que imos a esperar un pouquichiño de nada facendo isto, mirade. Facemos tempo con un rustrido, que aquí, neste caso, un rustrido, Dios mío, unha codia, que vai ser directamente isto, aquí a partir de agora. Que queres botarlle un pouco de bechamel? Váleme. Que queres botarlle un pouco de mayonesa? Tamén valería. Que queres botar ese pan relado que falamos? Tamén. Pero isto, así, tal cual, sen pasarnos moito, é o que vamos tirar un pouco por riba deses lomiños de lubina. Mirade, lomiños de lubina que teño por aquí, colleme a táboa, por favor. A táboa branca. Deixame facer unha limpada, aquí. Eso é, perfecto. E aquí temos, bueno, digo lubina eu, pero realmente robaliza. Robaliza ou róbalo cando é grande. É un róbalo de 4 ou 5 kilos, macho. Eu xa pillei algún, Eu xa pillei algún. Mirade, isto, simplemente, mirade como vai ir. Teño aquí abertas perfectamente, Se ten algunha falla, podemos ter. Moitas veces, esta está ben limpiña. Por que está tan limpa e tan ben desangada e tal? Pois que
augaxeo, directamente. E moitas veces tamén falamos, oi, cando fas a salmoira? Pois cando te apeteza un pouco. Hoxe, como ten bastante sabor, eso que ímos meter, esa zaragallada, esa historia, vale, imos deixar así. Poderíase tamén cerrar como un pequeno libro, vale, pero neste caso quero que croque todo cando chegue ao forno, así que polo de agora, o que lle vou botar é un chisquiño de aceite, mirade como está por aquí, e sobre todo un chisquiño de sal e pementa, directamente, vale? E polo tanto, imos facer unha cousa, mirade, un chisco de sal, aquí ben bonito. Unha cousa, se queres que quede perfecta, non vaya ninguna espiña de nada en absoluto, vale? O que podemos facer tamén é quitarlle esta ventresquiña por aquí. Pero a min, ese rollo de chupar o oso, encántame. Sobre todo, esta graxa, que cando lle queres quitar a espiña de todo, quitas ya esa graxa, para min é o sabor auténtico de unha robaliza salvaxe, vale? Así que nós temos estas de ración pequeniñas pero ben bonitas, e agora o que vamos a intentar facer é o seguinte, que é darlle esta camisiña para que vexades un pouco como vai. Sabes o que vou facer? Xa directamente vou por facer unha cousa. Vou na empratar, aquí, non empratar, senón na propia bandexa, que vai ir así e así. Vale, facemos a cousa seguinte. Metemos aí un chisco de aceite aquí e un chisco de sal directamente para que esa pel tamén colla un pouco de sal nesa historia. Xa verás, mirade. Eu teño un problema co forno. Que pasou? Eu teño que poñer un temporizador, porque esqueceseme que estou a cociñar. Sabes como a xente que aparca de oído? Eu cociño de nariz. Cando empeza a cheirar, digo, que estaba cociñando. Amiga, bueno, eso pode pasar. Por suposto que pode pasar. Mira isto como va. Aí, pásame sempre. Bueno, eso é porque tes cousas que facer e porque parar non paras. Que eres cu inquieto, que tamén nos vamos... Falas de min, pero eres cu inquieto, Non me veamos arriba e moitas veces non paras e ti tampouco. Somos a fame e as ganas de comer. Vale, mira, aí temos esa historia e o que fago eu directamente, cousa sinxela, é empezar a bonecrear este pouquiño. Non é para meter moitísimo, isto é moi denso nutricionalmente como falamos, tampouco vamos a facer unha colla impresionante. Entón, imos ir baixando esta historia con ese aceitiño, con ese todo, e sobre todo con esa mostaciña e con esa movida. Así que deixademe aquí, que vou facendo nesta codia que vai ir para tal, facendo un pouco de tempo nesas patacas e nun chiscli-chasqui. Estamos aquí facendo un alioli de allo negro e metendo todo no forno para que esta receita cobre sentido, home, claro que sí. Veña. Veña, que xa estamos aquí. Apa, con esa pataquiña. Non te queimes, Ivanciño, que non pasa nada. Pataca medio feita. Dimos un par de voltas, dimos un par de historias. E agora, antes de meter todo no forno, mirade como é a historia. Un chisco, é o mesmo, manteiga, e por esta non lle vou botar queixo como facía antes, non. Aquí, unha camiña de queixo, outra camiña de queixo. Buah, que boa pinta, que isto é unha auténtica maravilla. Non máis, non me quero pasar. E agora, prégoche unha cousiña. Tens que abrirme ali outra vez, porque, mirad o que imos facer agora. Isto, tan sinxelo como a facer tacatá, metemos para aquí. Quédate aí, cerra un segundiño e volve comigo, por favor, David. Xa sei que me estou movendo máis cos prezos, pero na casa teñen que ver isto. Vale, temos aquí a nosa robaliza ben bonita. E agora chegamos e facemos o noso conto. 10 minutos máis, esas patacas están prácticamente feitas. Metemos a nosa bandexa por aquí. E agora 10 minutos. O queixo fúndese perfectamente, esa fondant tremenda. Despois que queremos darle un toque crocante, dámoslo nun grill, sen problema ningún. Temos a robaliza por riba, con esa codia de froitos secos, ese cheiro a limonciño, ese todo. E agora vamos facer un alioli. Bueno, mira alioli. Como se fai un alioli? Normalmente a xente colle un morteiro, aquí, cando se pasaba, pim pam, coa xema de ovo e aceite e allo, non? Nada de xema, era só allo e aceite. Ali, oli. Pero nós, ali de allo, oli de oil. Pero nós facemos unha cousa. Vou coller un cuchisquiño de aceite e imos facer como unha pequena trampa que facemos aquí no Stachebo, pero que queda increíble, que é o seguinte. Mira, evidentemente, nada de morteiro, que senón estamos aquí, bueno, non sei, pero 15, 20 minutos, e non é o proceso que temos que ter. E agora, eso sí, un chisquiño. Pélame este, que vou empezar a falar un pouco eu desta maravilla. Mirade. Mirade un segundiño e como ven isto preparado, vale? Este regaliño que temos na casa. Mirade. Aí che vai. E se os dades conta, algún dirá, pero que me estás a contar? O que non o veu na vida vai flipar. Mira.
alliño negro. Falo moi despaciño e vou despaciño porque mirade isto. Vou no premer para que vexades a textura na casa. Isto é importante, mira. É como unha gominola. Como unha gominola. Se tiro del, saca aceites e mira, como que ensucia. Vale, pa dentro. Dixemos que como non eran moi fortes, vale? Podemos meter como 3, vale? E ademais non nos deixa ese mal alento. No, Se queres vilcar a alguén, mellor co allo negro. De verdad, é que non ten nada que ver. Nós o que estamos a facer é directamente empregar produtos que xa nos chegan e que están en calquer supermercado, Vou botar 4, que está moi lindo e parece unha gominola. En serio, aquí, este por aí, cuidado cas peleciñas. E o único que ten agora é que ese sabor especial, que a mí tamén din que ten moitas propiedades, aí xa non me meto moito, e sabes tú moito máis, pero ese sabor especial que deixo a alioli moito máis tranquilo, a min encántame. E sobre todo tamén, que parece que é unha tontería, pero as cores, non? As cores das que estamos a falar. Déixame limpar isto, aquí, déixame coller. Exactamente, que xa arrepallo pa aí este tremendo de tal, e miro que facemos. Isto, a metade. Non me quero pasar, non quero tampouco traballar con demasiado. Déixame lavar as mans un segundo de nada. Porque agora, o alioli de toda a vida. Un ovo aí metido, eu non vou a estragar hoxe a clara. Vai directamente ese ovo aí, mirade como é a historia. Chiscazo para aí, un oviño. Como sempre, déixame por favor ese limón tamén. Aceite. Vale, mirade, máis ou menos as cantidades que farías por unha mayonesa para tal. Deixas máis ou menos así. Veña. Como calculas? Porque fago moitas. Porque fago moitísimas. Este non é virxe refinado, non? Temos aquí, non, ese aceite de oliva suave. Chorriño de limón, vale? Este porque non ten unha peviña ni nada, métolle, se non te de cuidado. Colledes un coador e podes facelo tamén. Veña, limonciño que lle queda moi ben. Déixame por aquí. E, por suposto, un chisco de sal. Valería vinagre, Veña, facemos o seguinte, que ese sal por aí, xa non volvo para outro lado, xa o meto aquí, enfundo a miña pistola mecánica, xa verás como fai. E temos ali unha robaliza, pois a piques, porque son 8 minutos 10 a 200 grados como está, tira millas, vale? Con esa codia que tamén pois preserva un pouco a carne. Esas patacas que prácticamente estaban. E agora un alioli. Que podemos deixar hasta con tropezós, pero mirade esta textura. Agora sí, chisquili chasqui, estamos emplatando, veña. Hoxe cociñamos robaliza con codia de froitos secos, alioli de allo negro e patacas Hasselback. Comezamos picando un dente de allo xunto co perexil e aceite para triturar coa axuda dunha batedora, barnizando as patacas que primeiro cortamos como a un acordeón, pasándoas a unha bandexa coroadas cunha noz de manteiga e salpementando para enfornar uns 40 minutos a 200 graus. Non te olvides de seguir mollándoas con noso aceite. Mentres nun cunco engadimos os froitos secos triturados xunto coa reladura de limón, mostaza, aceite, perexil picado, mesturando o conxunto para cubrir a nosa robaliza xa salpementada e cun chisco de aceite, pasando a unha bandexa para enfornar uns 10 minutos e empoando co queixo relado por riba as nosas patacas. Por outra banda, facemos un alioli con allo negro, ovo, sal, aceite, un chisco de zume de limón e trituramos ata conseguir a textura desexada. Así que só queda empratar todas as elaboracións e chama a familia que comeza a papatoria. Me cache na mar, Parece un pratiño de diseño. Como estamos no Tachemo? Claro que sí, mirad o que temos. Un alioli de allo negro, un allo fermentado que encontramos por aí e que é unha delicia. Esa codia de froitos secos por riba dunha robaliza ben bonita. É unha pataca Hasselback, con esos cortes en acordeón, con ese aceite de perexil e con todo o sabor do Tachemo. ¡Aburiño!